Sebas o Ribeiro, Navia. Sebas o Ribeiro, ven por Ribadavia. Ven por Ribadavia, vai por Ventosela. Levalle esta carta, meu amor, vai nela. A histórica adega do Pazo do Sulloa, en Esposende, Ribadavia, acolleu unha nova entrega dos premios Bacelos de Prata, reivindicando o galego como lingua de calidade e identidade no sector agroalimentario galego. A presentación correu a cargo de Xosé Carballido Presas, coordinador da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, poñendo a nota musical o Grupo Abril. É un placer reencontrarnos novamente nesta adega cargada de historia e de simbolismo. Para situármonos, direlles que nos atopamos nun espazo singular, na Casa Grande do Sulloa, felizmente recuperada do esquecemento, pois foi aquí donde en xaneiro do ano 1936 se asinou o Manifesto da Unión de Colleiteiros do Ribeiro de Avia, da UCRA, sendo morador nesta casa, na Casa do Sulloa, don Álvaro das Casas Blanco. A UCRA nacía para modernizar as técnicas na elaboración do viño, velar pola súa calidade, loitar contra as actividades fraudulentas dos comercializadores que se amparaban no bo nome do Ribeiro, procurar espazos para a súa comercialización e identificar os viños coa cultura e a lingua galega. O propio don Álvaro das Casas deu exemplo etiquetando a súa marca no noso idioma, e falamos no ano 36. Pretendíase con esta asociación, que tivo moi pouca vida por mor dos sucesos que posteriormente se desencadenaron na Guerra Civil, pretendíase, darlle valor aos viños do Ribeiro, porque deles, dicía, depende o benestar das xentes que cultivan estas terras. Insistía don Álvaro en que había que convertirse en propagandistas incansables dos viños, solicitándose en cada taberna, hospedaxe, restaurante ou café con orgullo de país. Pedíalle aos viticultores que replantasen castes autóctonas para mellorar a calidade dos viños e facíano en lingua galega, a lingua do país, como debe ser. Lembremos que estábamos en plena recuperación de todos os viñedos que desapareceran pola tristemente famosa plaga da filosera. Pero o esforzo non foi baldío, e recollendo aquela ilusión, naceu a asociación que leva o nome de Álvaro das Casas, creando o premio Bacelos de Plata como recoñecemento a aquelas empresas agroalimentarias que utilizan a lingua galega como elemento vehicular na súa actividade empresarial, nas etiquetas, na publicidade e, como non, tamén na súa relación diaria e cotiá. Cando falamos de produto galego etiquetado en galego, non debemos esquecer que estamos a falar de comercio local, de riqueza, de emprego de proximidade, de rural vivo, de orixen, de identidade, de autoestima, de lingua viva. Por iso, temos que iniciar o acto dando os parabéns aos premiados nesta nova edición dos Bacelos de Plata. Avelino Muleiro, presidente da Asociación Álvaro das Casas, destacou a necesidade de utilizar o galego na etiquetaxe e na comunicación dos produtos do país, lembrando que a lingua tamén forma parte da vida cotiá nas feiras, nos mercados e nas leiras. Referiuse tamén aos lumes que devastaron os montes, bosques, viñas e cultivos, sinalando que con eles se perde unha forma de vida estreitamente vencellada á terra e á identidade galega.
Compre lembrar que os produtos galegos non só son froito da nosa terra e do noso traballo, do traballo das nosas mans. Son tamén emisarios culturais que transportan consigo palabras, relatos e tradicións. Cada vez que nomeamos un queixo de Arzúa, un ribeiro de Gomariz, unha petada de pan de cea ou unha empanada de Maside, estamos transmitindo lingua. Cada denominación de orixe, cada etiqueta na nosa fala, contribúe a facer do galego unha lingua viva, presente e recoñecida. Consumir e promover os produtos galegos significa apoiar a economía local, pero tamén significa darlle ao galego un espazo natural de prestixio e de futuro. Porque o idioma non vive só nos libros, senón tamén nas feiras, nos bares, na cociña e nas conversas do día a día. A lingua galega non se sostén únicamente na palabra escrita, nin na transmisión escolar, senón tamén na vida cotiá. Nese sentido, os produtos galegos constitúen unha columna esencial para a dignificación e consolidación do galego. Ao pronunciar as palabras dos nosos produtos, non só os nomeamos, non só nomeamos un alimento, senón que recoñecemos un territorio, unha historia e unha lingua. E facemos esta defensa dos nosos produtos coa dor aínda quente e coa conciencia ferida polo lume que unha vez máis arrasou os montes de Galicia. Non falamos só de hectáreas queimadas, falamos de vidas truncadas, de árbores centenarias esmagadas en poucas horas, de séculos de coidado na terra esvaecéndose nunha nube de fume. Galicia é, ante todo, a súa fermosa paisaxe. É a verde e húmida terra que deu forma ao noso carácter e á nosa forma de falar. Pero cando un lume devora os nosos bosques, non só se queima madeira, queimase a terra que dá vida aos produtos locais que nos definen. Por iso, a paisaxe hai que protexela porque é a forma máis nobre de honrar a quen nos precedeu e de asegurar que as futuras xeracións poidan seguir falando a lingua da terra que lles dá a vida. Arderon viñas e con elas un dos piares da nosa economía agraria, o viño galego, que porta o noso nome e o noso acento por todo o mundo. Arderon os castiñeiros, moitos deles centenarios, coa perda de toneladas de castañas coas que se nutre a nosa economía. Arderon agros de patacas e de millo que alimentaron a tantas xeracións. Desapareceron árbores froiteiras que eran sustento das familias e transmisoras dun saber popular que se perde cando xa non hai quen lle explique aos nenos cando se colleita o millo, as patacas, a mazá ou a cereixa. Estes produtos non só alimento e madeira, son pan e memoria, raíces fondas da nosa forma de vivir e unha extensión da nosa cultura campesiña e da nosa maneira de relacionarnos coa contorna. Mais o lume non devorou só a natureza, o lume tamén queima palabras. Cada aldea que se baleira, cada familia que marcha despois de ver o seu patrimonio reducido a cinzas, é unha voz menos para falar en galego, unha canción menos transmitida, un conto menos contado. A Galicia queimada contribúe tamén a Galicia que desaparece, porque sen xente que a habite e a nomee, a terra convértese nun deserto da memoria. Por iso hoxe non choramos só a perda de tanta riqueza e de tanto patrimonio cultural, senón que tamén levantamos a voz para recuperar o perdido e para buscar a maneira de que nunca máis se repita esta devastación. Deu lectura á acta do xurado a secretaria do colectivo Galeguizar Galicia, Carme Pérez Vaquero. Antes de dar lectura a esta acta do xurado, permítanme que lles diga que estou encantada de estar un ano máis aquí, despois de 17 anos que levamos facendo este acto dos Bacelos de Prata, o que demostra que o galego
ten presenza e terá futuro no mundo empresarial, nomeadamente no mundo agroalimentario. Proba dilo é que cada ano temos a 2 empresas de distintos sectores que utilizan a lingua galega nos seus produtos e na súa comunicación. Ben, dito isto, vou dar lectura a esta acta. Sendo as 19:30 do día 6 de setembro de 2025, reúnense neste pazo, no Pazo de Sulloa, en Esposende, don Abelino Muleiro, presidente da Asociación Álvaro das Casas, don Xosé González Martínez, presidente do Foro Enrique Peinador, don Cólido González Pérez, etnógrafo, don Xosé Carballido Presas, enxeñeiro técnico da Consellería de Medio Rural e coordinador da Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, don Cándido Vázquez Mosquera, propietario desta casa do Sulloa, don Celso Domínguez, colleiteiro, e eu mesma como secretaria da asociación, coa finalidade de valorar as propostas presentadas na 17ª edición dos premios Bacelos de Prata. Logo de deliberaren sobre as propostas presentadas, acordamos conceder os premios deste ano a Embutidos Lalinense, empresa familiar fundada en 1949 en Agruchave, Lalín, Pontevedra, que ao longo de máis de 7 décadas consolidouse como unha referencia no sector cárnico galego, elaborando produtos de alta calidade que comercializa en mercados de todo o país e de outras comunidades, Madrid, Barcelona, Euskadi, Andorra, Levante, etc. A empresa distínguese pola aposta decidida da lingua galega en todos os ámbitos da súa actividade. A etiquetaxe dos produtos, a publicidade, a rotulación dos seus vehículos, a comunicación corporativa e mesmo as redes sociais, convertendo a marca nunha verdadeira embaixadora do noso idioma. Salienta o xurado que este compromiso explícito e sostido no tempo demostra que o galego é unha lingua moderna, útil e competitiva, que engade prestixio aos produtos tradicionais, reforzando a imaxe do sector agroalimentario galego e axudando a crear unha marca país diferenciadora nos mercados globais. A Adegas Bordel, adega familiar situada en Sarandóns, Abegondo, a Coruña, integrada na ISP Viño da Terra de Betanzos, que no ano 2006 iniciou un proxecto de recuperación vitivinícola nesa comarca histórica, culminado no ano 2018 coa creación da súa propia adega, recuperando castes autóctonas como o branco lexítimo e o agudelo, que xunto coas uvas Mencía, Brancellao e Merenzao, elabora viños de recoñecida calidade como Bordelar, Seixedo e Bordelar Tinto, contribuindo a devolver prestixio a unha zona que estivera prácticamente desaparecida tras a plaga da filoxera. Desde o inicio da andaina mantén un compromiso coa lingua galega en toda a súa actividade empresarial, o etiquetado, a facturación, a rotulación das instalacións e a promoción dos seus produtos, realizando íntegramente en lingua galega. Salienta o xurado que esta aposta polo noso idioma contribúe activamente ao seu prestixio social e a normalización da lingua de consumo, facendo que chegue con naturalidade aos consumidores e consumidoras. O premio Embutidos Lalinense foi entregado polo alcalde de Ribadavia, don César Fernández Gil, e recollido por dona Cruz López, quen agradeceu o recoñecemento salientando o inequívoco apoio e compromiso da empresa coa lingua galega como símbolo de responsabilidade lingüística co país. Que sorte que un premio nos traia a un lugar tan fermoso, con tanta historia, na que ademais temos o privilexio de escoitar a Abril, que é unha auténtica delicia, de compartir o premio con Tonecho de Adegas Bordel e de compartilo con todos vós. Moitas gracias á Asociación Álvaro das Casas por este recoñecemento, que nos fai moita ilusión e teño que recoñecer que a min especialmente, porque hai 10 anos entrei a xestionar a comunicación da empresa e sendo Embutidos Lalinense unha empresa que traballaba en galego, que a nosa lingua de relación sempre foi o galego, que nas tendas se usaba o galego, a min causábame como moita sorpresa ver como as redes sociais, ou a etiquetaxe, ou a rotulación dos vehículos se facía en castelán, e era moi pouco coherente. Había por parte da empresa unha reticencia a que fose en galego? Para nada. Moitas veces nas empresas non existe esa reticencia. Moitas veces o que é necesaria é unha pedagogía de que comunicar en galego é igual de rentable que comunicar en calquera outra lingua. E que iso é orgánico, que iso é o natural. Recordo a primeira idea que propuxen, porque se falou aquí, que foi o tema do quita antimorriña, e a cara, sobre todo dos nosos primos, hoxe está comigo aquí a miña irmá Ana, a cara dos nosos primos foi así como, un quita antimorriña, pero non será demasiado innovador, non sei que tal.
Acompañando o kit antimorriña foi o uso da lingua, de etiquetar a conserva de cocido galego e a dela con congrelos en galego, e a do chourizo extra. E todas esas ideas que ao mellor ao principio desconcertan, porque cando tes unha empresa, a veces é arriscado dar pasos e tes medo a que as cadenas de distribución che poñen pegas, que sí, a veces sí que poñen pegas e non é fácil, ou a que tal cliente manifeste unha reticencia, pero é cuestión de tempo e de vontade e de teimosía que as cousas acaben salindo. Hoxe Embutidos Salinense ten as súas redes sociais únicamente en galego, a rotulación dos seus vehículos está en galego, na etiquetaxe temos xa moitos produtos etiquetados en galego, pero ainda nos falta moito, falta moito por seguir avanzando. Pero desde o documental que conta a historia da empresa, ata as campañas que facemos en prensa, en radio ou televisión, a nosa lingua de relación cos medios, en calquer acto oficial no que nos temos que expresar. O natural, e non é ningún mérito, é que o fagamos en galego, porque esa é a nosa lingua. Aínda así, este premio é unha sensación agridoce, porque eu estou emocionada, e estamos emocionadas de estar hoxe aquí, de recibilo, pero realmente, que bonito será o día que non haxa que premiar o uso da lingua galega. O día que as empresas utilicen a lingua como utilizan o castelán, que non teñan medo a facer esa visibilización da lingua propia. Unha empresa socialmente responsable pode esquecer o contexto lingüístico no que está inserido. Quer dizer, unha empresa que vive e traballa en galego pode esquecer a relación cos seus provedores, cos seus clientes, co seu cadro de persoal. Comunicarse exclusivamente en castelán tamén é esquecer un pouco o contexto lingüístico no que estamos. E facelo en galego tamén un acto de responsabilidade lingüística. Eu entendo así. O premio Adega Bordel foi entregado por don Valentín García Gómez e recollido por don Xosé Antón Meixide, quen expresou no seu discurso o fondo vínculo entre lingua, territorio e calidade, reivindicando o galego como parte esencial da identidade dos seus viños. Como podedes imaginarvos, para nosotros estar aquí ao lado de empresas como a que me antecedeu, bueno, pois é un orgullo porque para nosotros isto nos carga un pouco as baterías, nos dá ilusión, nos dá ganas de continuar, porque claro, todo ben sabedes que todo este mundo é complicado, pero non é imposible. Por tanto, nosotros estamos intentando poñer as bases do que pode ser igualmente que lle pasa a Embutidos Salinenses, pois con esa trayectoria profesional e empresarial xa tan importante. Nosotros estamos prácticamente, non levamos moitos anos, e todo o esforzo tamén que facemos está un pouco seguimos moi ligados á formación. Ainda este mes pois, recibo alumnos de escolas de hostelería, é dicir, é algo que é necesario non perder as pautas, seguir traballando decididamente para que a viticultura galega, que claro, estamos aquí ahora mesmo, isto é un mundo, non? É dicir, para un viticultor que na súa concello pois, é a única adega, e vir aquí e ver, fomos dando un pequeno bordeo a toda esta área, e claro, ver todo o que aquí existe, isto é tradición, é cultura, é empresa, é mundo, non? Nosotros somos, bueno, pois facemos pequeniñas cousas, pero tamén intentamos pois, que vayamos creando un pouquinho esas bases, sobre todo, como dixo o amigo Carballido, pois que non se perda esa... El mencionou a branca lexítima, e a branca lexítima, bueno, é unha caste, digamos, especial, é unha caste moscatalizada, é dicir, é unha caste que no seu momento, cando houve desaparecer todas elas, Mencía incluída, pero bueno, quedaban outras comarcas, pero a branca lexítima sí que estaba máis ubicada
pois na zona de Barbanza Iria, como se denomina Raposo, na zona hoxe en día de Navia, unha zona moi importante, baixo o meu punto de vista, na que levamos colaborando con eles moito tempo, e ao mesmo tempo, pois a zona de Betanzos, que tamén, como branca lexítima, pois, bueno, é unha das indicadoras, unha das áreas xeográficas, digamos, que ten máis superficie. De todas formas, esa branca lexítima quedou, bueno, prácticamente por os puntos, non? Porque era unha caste que estaba a desaparecer. Estaba a desaparecer porque as híbridas, sobre todo na zona atlántica, que é onde nosotros estamos, vos sabedes que foron as sustitutas das castes autóctonas, porque era moi difícil no noso clima producir uva dunha maneira correcta. Por tanto, aí foi onde estaba pronosticado a súa desaparición inmediata. Por tanto, quedaron redutos moi pequenos, a moi pequeniña escala, e iso é o noso labor principal, o seguir traballando tamén no ámbito divulgativo, de transferencia, formación, investigación, para que esa caste non se perda. Ben, eu non teño moito máis que dicir, só agradecer ás autoridades, amigos, amigas, familia, que estamos aquí hoxe presentes, desde logo recoñecer este traballo tan importante que leva feito dita asociación, e nada máis que nada, darvos as grazas, un abrazo moi grande, e despois teremos a oportunidade de estar un poquinho máis juntos, falar, conversar, e moitas gracias. O alcalde de Ribadavia agradeceu que un acto como a entrega dos bacelos de prata veña celebrándose anualmente no seu concello, porque é fundamental para apoiar a lingua e a identidade galegas no sector agroalimentario. Estamos a falar dun acto que representa pois o mellor que temos na nosa identidade e na nosa cultura, que é o compromiso coa mesma, porque este acto vai precisamente deso, de premiar o compromiso e de premiar o esforzo que moita xente ten dentro do ámbito empresarial por defender a súa identidade, a nosa identidade e a nosa cultura e a nosa lingua. Eu a verdade é que non teño máis que en primeiro lugar dar os parabéns tanto a Embutidos La Linense como a Degas Bordel por ese compromiso que manifestades durante todos estes anos, durante tanto tempo nas vosas empresas e na vosa vida de etiquetar e de transmitir o voso produto na lingua que ao final, dicía o Cruzantes, é na que se produce o proceso de producción. É dicir, moitas veces algo que parece tan lóxico, que é tan evidente como trasladar ao mercado a lingua do proceso productivo, pois ás veces produces aí unha ruptura incluso alienando o produto do seu propio proceso productivo e da lingua na que ese produto ve a luz, pero xa non é só a lingua do proceso productivo, senón é a lingua que fala a terra tamén, na que o produto, na que a materia prima pois dá lugar despois a eses produtos elaborados. Entón, ás veces pois temos que pararnos e reflexionar e pensar e decir, oye, por que si temos unha lingua a que corona a nosa terra, unha lingua na que nós levamos adiante o noso proceso productivo dentro dunha empresa, pois porque non esa lingua ten que ser tamén a que a relaciona o noso produto co mercado e cos demais, non? Eso é algo que eu creo que calquera pode asumir como normal, pois en moitas ocasións non ocorre. Eu dicía antes, Cruz, que ao mellor había que chegar o día no que non fose necesario facer este tipo de actos. Eu creo que non, eu creo que sempre vai a ser necesario, pero no sentido positivo, porque hai que premiar o compromiso. O secretario xeral da Lingua, do Valentín García Gómez, pechou o acto apelando á corresponsabilidade da sociedade na defensa e promoción da lingua galega. Destacou a curiosidade e o valor do termo lexítima, que significa de verdade, como símbolo do que é auténtico e propio, lembrando que non se pode separar a recuperación do noso entorno da presenza activa da lingua galega, porque ambas forman parte esencial do patrimonio común. Tanto Bordel como Embutidos La Linense, como moitas outras empresas que levamos premiando aquí ao longo de 17 anos. Estaba acordado a min que o ano que ven cumpriremos 18 anos, algo habrá que facer de especial porque os premios que institue tanto o Foro Enrique Peinador como Irigade, como a Asociación Álvaro das Casas, pois vanse facer maiores de idade. Teremos que celebrar que cada ano, como xa dixo aquí Carme Vaquero, e despois Cruz insistía sobre o mesmo, afortunadamente son máis as empresas que collen este tren de buscar o uso do idioma da galego na súa promoción. Hai que dicir que hai 17 anos, e non falemos
dicíamos xa de etapas anteriores, non era nada fácil. Iban vindo con contagotas pouquiniño a pouquiniño, non? Temos que celebrar que a colaboración de todos os que nos toca ostentar neste momento as responsabilidades públicas, pero tamén os que os fixeron noutro momento, desde os concellos, desde as deputacións, desde a Xunta de Galicia. Permítame saudar tamén afectuosamente, hoxe temos aquí con nós un exconselleiro de Medio Rural, Alfredo Suárez Canal, que tamén nos acompaña. Estou seguro que todos e todas fixemos todo o posible para que o galego formase parte dese non sempre fácil abano de posibilidades que dá o que é a iniciativa privada, o que ao fin e ao cabo son empresas, son negocios, que, como xa se dixo aquí tamén, están preocupados día a día, mes a mes, polos seus balances, pola seguridade dos seus empregados e empregadas, por moitísimas cuestións que, ao mellor, o panorama lingüístico, que é hacia onde eu quería ir, non é dos prioritarios ou non se contempla como os prioritarios. Por iso é tan importante seguir facendo este tipo de iniciativas que facemos hoxe aquí, neste pazo emblemático no corazón de Ribeiro, pero que levamos por Galicia adiante durante todo o ano. Esta mensaxe é moi necesaria ou tan necesaria como nunca. Pero quizá hoxe aquí eu poderíame limitar no meu discurso como secretario da Lingua a facer isto, a celebrar coas empresas, con todos vostedes aquí, que eu sei que a inmensa maioría xa están convencidos e convencidas do importantísimo que é empregar a lingua galega nas empresas, pero abordouse outro tema que me gustou moito, que é a corresponsabilidade que dende os que nos dedicamos a promocionar algo tan importante como é a lingua, temos con todo o noso entorno. E isto non é fácil oílo en moitos foros, por moi extraño que lles pareza. Por iso me gusta que nun foro como este, nunha reunión como a que temos hoxe aquí, se tocasen outros aspectos que teñen que ver coa paisaxe, que teñen que ver coa economía, que teñen que ver co forestal, co cuidado dos nosos terreos, dos nosos incendios, da prevención, do proselitismo que temos que facer no medio da xente que actúa no medio de toda a cadena de produción dos nosos produtos, non? De atender especialmente incluso os que non están nas grandes denominacións, desas grandes 5 denominacións de orixe, e como Tolecho, pois que está en Abegondo, é o único adegueiro, polo que dixeches, no teu concello, non? Un concello que seguramente era moito máis fácil, por non sei, dedicarse a ter unha empresa colaboradora cos grandes empresas do polígono de Pocomaco ou da área industrial da Coruña, non? E logo vou poñer un exemplo moi significativo do que dixo para rematar xa a miña intervención. O entorno, os que traballamos en lingua, os que traballamos en sociolingüística, nada do humano nos pode ser alleo, como moitas outras áreas da nosa realidade, porque se coidamos a lingua, seguro que estamos despertando o instinto moitísima xente para coidar, pois, os nosos terreos, a nosa terra, as nosas casas, os nosos pazos, rehabilitar un pazo tan fermosísimo como este, nunca pode excluir a lingua propia da nosa cultura. E iso é do que hoxe se falou moito aquí. Ao mellor tampouco non está exento destas cousas que tanto o señor alcalde de Ribadavia como o presidente da Asociación Álvaro das Casas, os dous son profesores de filosofía, non sei se notaron, pero subiron a ese nivel para analizar por que temos que protexer a lingua e por que temos que protexer a lingua no ámbito da empresa, porque hai moitísimas cousas máis ao noso redor que temos que protexer, porque a veces temos que ser doblemente emprendedores, verdad, como son as adegas Bordel en Abegondo. E con esta idea temos que quedarnos, e isto ten que ser un dos eixes de traballo fundamentais para que o foro, a Irmandade, todas cantas entidades podamos sumar esta iniciativa, fagamos un traballo efectivo a prol da lingua galega, da nosa cultura, máis en tempos onde todo muda moi rápido e todo o mundo cambia de forma case inmediata, onde a información flúe a unhas velocidades que hai anos nos parecería en ciencia ficción, onde está chegando moita xente de fora, que temos que incorporar a nosa cultura, a nosa vida diaria, e que veñen tamén de culturas moitas veces distantes xeográficamente e culturalmente moi distantes da nosa. E temos que saber tamén incorporar todo isto. Todo iso é o que reafirmamos e confirmamos hoxe unha vez máis aquí. E xa vou rematar un exemplo de todo isto que acabo de decir, que acaba de decir Tolecho, que se foi consciente delo. Hai unha raza de uva que fixeches mención a ela, bueno, xa se fixo antes aquí, que se chama Branca Lexítima.
na vosa terra, en Abegondo. Branca lexítima, eu non sei se caen, eu que como son lingüista tamén teño que achegar un pouco a miña aportación a todo este discurso. Todas as uvas son lexítimas no seu territorio, verdade? Se aplicamos ese termo estricto senso. Pero é que lexítimo en galego ten unha acepción a maiores da que ten en castelán. Pasa moitas veces, cando se aplica con un termo negativo, seguramente moitas veces oíron esta expresión, é un ladrón lexítimo. Como pode ser un ladrón lexítimo? Ou un mentireiro lexítimo? A mentira nunca é lexítima. Un ladrón non pode ser lexítimo. Saben por qué? Porque en galego lexítimo ten unha acepción a maiores da que ten en castelán, que é de verdade, ser de verdade. É un ladrón que non ten volta. Este ladrón, porque o digo eu, é lexítimo. Queda claro que o é. Claro, que están facendo Adegas Bordel coa recuperación desa uva branca lexítima? Todas as uvas son lexítimas, todas as uvas poden medrar en calquera sitio, pero en galego non todas hai uvas que son de verdade, que son da terra, que é a branca lexítima. Non sei se me entendeu un poquinho esta lección de lingüística, pero aínda que eles, ao mellor, sen facelo intencionadamente, están recuperando unha acepción dunha palabra galega que se lle aplicamos nada máis a que máis coñecemos, a que máis aprendemos nos colexios, nos quedamos só coa mesma acepción que coincide ca castelán, pero é empobrecer o noso idioma, é empobrecer o noso léxico. Coa branca lexítima, eles están recuperando unha forma de designar esa palabra. Isto é o enriquecemento global que temos con todo isto, non? Igual que o quinta antimorriña. Podería ser concebido o quinta antimorriña nun país que non tivese, por exemplo, tantos emigrados ou tanta xente vivindo fora do país como aquí? Pois seguramente non, porque esa idea asombrounos a todos e, aparte, teño que felicitar tanto a Cruz como a Ana cando a sacastes, porque foi como un lóstrego, non? Dentro do marketing das nosas empresas. Pois todo isto axúdanos a entender por que temos que promocionar a lingua galega, porque afortunadamente tamén cada vez máis empresas se suman ao uso do galego, porque temos que esforzarnos en mellorar que esta Galicia reverdeza como van reverdecer os nosos montes despois destes desgraciados incendios durante todo este verán. Volverá a terra, porque ao final todo volve a gromar. O temos que ser conscientes de cuidala, conscientes de que cada vez teñamos máis verde, cada vez teñamos máis lingua, cada vez teñamos máis solidariedade, máis paz e máis entendemento entre todos nós, para facer desta Galicia unha Galicia bonita, unha Galicia onde se asente a xente no rural, é unha Galicia onde, en definitiva, podamos ter todos unha mellor calidade de vida. Seguro que entre todos e entre todas, e coa axuda de todas as entidades civís que colaborades para facer isto, e, dende logo, co apoio das institucións e iniciativa que temos que ter, como digo, dentro do Goberno Galego da Xunta de Galicia, coas nosas responsabilidades tamén arriba da mesa, pois seremos capaces de conseguilo. Imos alá por 18 anos, e porque don Álvaro das Casas, eu supoño que, como todos aqueles galeguistas, dentro de pouco celebraremos en Lugo tamén da vosa man o aniversario dese primeiro congreso onde se sentaron as bases, onde quixeron sentar aqueles pioneiros as bases da economía social en galego, pois conseguirémolo e farémolo. Levarános o camiño máis ou menos tempo, pero Galicia leva aquí moitísimos séculos, está agardando pola nosa iniciativa e polos que detrás nos a ambir, que é moi importante tamén que lle deixemos todas estas mensaxes que saíron hoxe aquí.